bueno, sí, digamos que ten certas reminiscencias pois '60s, non? '70s, pero penso que é unha música moi moi desta época, non? De actualidade. Incluso en temáticas, gustaríame pensar que tamén é unha música que trascende un pouco pois as épocas do tempo, non? Seguramente é moito pedir, pero digamos que as miñas primeiras influencias veñen dos 60, supoño que se notará no xeito de facer en aquel caso pois as producións e o tratamento que lle dou ás cancións. Se pode decir que son moi de hoxe, non? Moi actuais. En canto ao estilo, pois non sei, cóstame encontrar xente tamén con quen, digamos, a ser unha mistura entre swing, pop, rock and roll, así un pouco extraña, pois digamos que son unha especie de rara avis para ben e para mal. Pero bueno, sí que hai xente que admiro moito, non? No panorama galego e español. Hai que tener en conta que os Crooners levaban un traxe de non sei cantos miles de dólares e unha orquesta detrás apoiándoos, cousa que non teño por agora, non? A mellor, o traxe, o modo plantexar dentro de un tempo da orquesta hoxe é máis complicado, pero bueno, tamén é outra influencia pois, clarísima, non? Na miña maneira de interpretar, na miña maneira incluso de crear, sobre todo as cancións, digamos, de compositores clásicos como Cole Porter, Joaquín Carmichael, etc., xente dos anos 30, 40, que interpretaron xente pois, tan grande como Frank Sinatra, La Fitzgerald, Dean Martin. Eu como son un tipo bastante osado, pois de vez en cando tamén versioneo estas cancións. Home, digamos que cantautor, tal como entendemos, pois se asocia a determinado tipo de intérpretes que marcaron un pouco a terminoloxía, non? Cantautor, en teoría, é un tipo que canta cancións, non? Pero se asocia a un determinado estilo musical, pois moi relacionado coa canción protesta, sobre todo estas cousas, non? Quedou un pouco estigmatizado neste sentido. Entón, ás veces, pois, quizás seña contraproducente que un etiquete ten así, con todos os meus respetos, non? Para ese tipo de cantautores, pero porque pode levar a equívocos, non? A xente pode facer un prexuízo de que fago algo que non é o que estou facendo, non? Entón, o Crooner, pois, como ti ben decías, é un tipo que xa un componente, digamos, como máis canalla, non? Máis cara dura, un pouco máis elegante, eso, con unha orquestra detrás apoiando e cantando sobre todo ao amor, non? Penso eu. Bueno, hai moito amor tamén, moito humor, sobre todo, quero pensar, máis ben retranca, sobre todo galega. É un componente, pois, tamén un pouco de temática social, tamén de vez en cando, pois, meto, non? Alguna pulliña vou metendo, bastante inxenua, pero bueno, algo vacilando. Non sei, por exemplo, podo decirche que no último disco, bueno, no último, o disco inminente que todavía non saleu, pero que está a piques de sair á luz, pois falase tanto da unha canción que fala do hartazgo da televisión, dos amigos, da amistade, un término positivo, hai moito amor, máis que nunca. Os quero facer pasalo ben a eles e enamoralas a elas, basicamente. Bueno, pois pues se adapta moi ben, a verdade. Sobre todo o estilo, pues, Ray Davies, incluso compoñente Naif, Jonathan Richman, salvando as distancias, evidentemente. Pero penso que a retranca se adapta moi ben a este tipo de cousas. E penso que é un filón por explotar, non? No, creo que non está todavía explotada demasiado na música pop neste país, non? O tema do sentido humor, a retranca, a ironía e todo isto, non? Acabo precisamente estos días de acabar a mistura e masterizalo. Gradeino en EDA, no estudio dun colega ali da zona de Ferrolterra, de Vítor Gacio, e fun a mezclar a Casa de Tolos, con Segundo Grandío. Estos días terminámolo, pues, a mezcla o máster, e a verdad que estou bastante satisfeito, e deseando que saia a luz, pendente de arreglar algúns flecos, para como saco, como edito este tipo de cousas, acabar a portada, en fin, pero bueno, o disco xa está aí a puntiño. O estilo Roger de Floriano sigue estando aí. As cancións se poden gustar máis ou menos, pero o estilo pues, sigo sendo fiel a miña maneira de facer. Penso que a produción, digo un pasiño máis no tema de produción, penso que o disco é mellor acabado, mellor arranxado. Creo que as letras tamén están un poquinho máis elaboradas musicalmente, en fin, estou bastante satisfeito. Pero quero pensar que tanto o disco anterior, Naturalidade Silvestre, como este, con título por determinar, e a primeira maqueta, Canciones da Mollo Retranca, forman como unha especie de triloxía, non? Eu os vexo como algo como moi parecidos entre sí.
Tolo, tolo, cada vez máis. Sí, digamos, un pouco o humor e ao mesmo tempo pues, falar un pouco de como están as cousas, non baixo o meu punto de vista, non? E con componente romántico polo medio, por suposto. De cancións máis íntimas, hai outras un pouco máis pensando, bueno, en fin, tampouco quero cambiar o mundo, desde logo, sería un tanto ridículo, pero bueno, expoñendo as miñas ideas sobre certas cousas. Pues digamos que o vídeo da isla, que vades a ver a continuación, pois surdiu pois, nun momento de descanso no verán, cando estábamos coa preproducción para este disco. Houve un mes en que o estudio cerraba, o tipo do estudio tiña certos algúns problemillas, en agosto pechou, no? Entón eu como son moi quedo, pois bueno, pois eu teño que facer algo mentras non gravamos e tal. E ocorrísimo, pois, ofrecer as tres ou cuatro fans que todavía me siguen por aí, pois un videoclip veraniego no que eu fago de náufrago despois dunha debacle amorosa e acabo nunha illa na que aparecen trogloditas, sirenas e máis sorpresas, non? Entón digamos que é un videoclip que é unha ponte entre o anterior disco e este, non? Para decir, bueno, señores, sigo aquí, estou vivo, facendo cousas e volverei a carga pronto, non? Entón, xur dai, basicamente eso. Pois algo así, sí. Un puntiño de náufrago tamén me queda neste videoclip. Prefiro non desvelalo porque, en fin, salirá dentro un mes e pico e prefiro que a xente volo mandar aí tan pronto o teña. E despois estou con outro, con a rapaza de Cerro, tamén presentando, o sea, acabando de gravar outro, que será o segundo single, pero bueno, de outra canción, que isto xa é outra historia, máis adiante xa vos darei tamén información. O daí xa foi idea meu. Digamos que viña colaborando anteriormente con Alberto Alonso. E bueno, pois alguna cousinha fun aprendendo, observando como rodaba e tal e cual. Este, pois, me aventurei eu cunha cámara normaliña, tal, con moito cariño e moi sinxelo, desde logo non é nada do outro mundo, pero penso que ten certa gracia e me atrevín a dirixilo eu. Foi unha anécdota, desde logo non quero ser director de videoclips, quero ser cantante, pero en fin, que bueno, se xurde, pois volveré a intentalo. De todas formas, nestos dous, pois sí que estou recibindo axuda, pois xa de xente profesional, ¿no? Pues nada, un saludo para Weclis y para todos los televidentes. Estuviese aquí en
esta isla. En una isla estoy, en una isla, en una isla estoy, olvidándome de tu amor. Thank you.